Si, a primeira escola que houve aquí de rapazes foi na Casa dos da Serra, aquela que está ali na esquina, aquela baixiña. E a da rapazes era na casa da tía María da Ponte, no baixo, ela tiña as vacas do outro lado, e nós tiñan así unha sala que era onde tiña a escola, e a tía María metía a fouciña por unhas ranuras e nos apunta na escola ali, eso acordoume a min así algo. Pois xogábamos rapazas e rapazas cando se íamos a recreo ás pelotas, que daban cos zapatos de gorila, daban unhas pelotiñas e xogábamos con as pelotas ao fútbol, puñamos unhas pedriñas de cada lado e rapazas contra rapazas, era así, ou xogábamos outro. E despois dai xa foi para o grupo escolar, aí do alcalde era de rapazas, que era don Benito Maestro. E a veces puñalle escola ou xa o fillo maior de don Benito, que xa don Benito era maior, e puñalle escola que se chamaba Daniel, que foi para Argentina. E despois dai xa pasaron para o grupo escolar, non para o grupo escolar para a Goberna, senón para onde está agora o ayuntamiento, había ali unhas casas que fixeran, estaba a Telefónica, mas estaban as escolas, a das rapazas e a dos rapazas. Na das rapazas estaba doña Asunción, e daba clases de luz a viernes, e o jueves tiñamos labores pola tarde, facíamos anchillo, ou bordábamos, ou era de labores, e casi. E o viernes era religión, acordame sempre, o viernes sempre era religión. Despois dali xa foron para o grupo escolar e para lá xa non fun, para a Goberna xa non fun. Daí eu fun a de Maruja da Comerciante, que tiña unha academia, fun algo, e a de Doña Lourdes tamén algo, que tiñan academias. A escola femenina era un grupo que mandaba en Dorense, tiñan unha autocaravana grandísima, e ali enseñábanos a coser, enseñábanos a bordar, a facer alfombras en saco, en tela de saco, e a bailar, a cantar, a facer manualidades. Eu acórdome pouquiño, pero si fixeran un grupo de baile que estaba Pérez, estaba Pepe do Tío Baliñas, estaba Maruja do Forno, estaba Manolo do Adulia, non sei se estarían algunhas de Benito Julier, non me lembro, pero sí, de eso sí me acordo. Estaba a tía Sara da Canteira, que ainda fixeron unha muñequiña de gallega e fixo nun cuadro, e puxo na peluquería, cando despois tiña a peluquería. Facíanse así cousas. Entonces, esas fotos da sección femenina foron feitas? Foron feitas no grupo escolar, onde está o ayuntamiento, que estaban ali as escolas, e ali estaba a caravana posta. Ti fuches ali ao grupo? Sí, eu fui ali ao grupo. Quen era a tua maestra? Doña Asunción. Foi Doña Asunción. Cantos anos fuches ali ao colegio? Pouco, iría un ano ou así. Ali foi un pouco. E dai onde pasaches? Daí á casa, a cuidar de miña abuela, que se puxo inútil. Xa non estudiaches máis? Xa non estudiei máis. Saí á casa a traballar, a ir car vacas, a ir car mulleres ao monte, ao toxo, á leña, ao que fixera falta, a echar nas beiras, e a cuidar a miña abuela, iba a lavar nas sábanas ao río, que non podía con elas, que se lavaban de rodillas, que non había lavadero. Facías unha pociña de agua e eso viñan máis sucias que iban. Para mí, non podía con elas. Facían uns lavadeiros para non mollar as rodillas así de madeira. E facíades o xabón na casa, non? E facíamos o xabón na casa. Eu ainda o fago hoxe en día. E como faz o xabón? O xabón compro as cousas que as hai talco, e hai a sosa, e tras eses produtos, e despois co aceite que lle corresponde, ou grasa, manteca de porco, que eu ainda fago manteca de porco. Estou que matanza e hoxe ainda a fixen, vouche enseñar, traime esa pota que está aí encima, Antonio. E fixen a manteca de porco como se facía antiguamente, que antes facíanse os huevos con ela, e facíanse filloas con ela, e pouquiña, porque fixen pouco, pero gústame facela todos os anos para ter para un remedio. Que sabes que se tes un flemón ou algo, poslle isto,
Ella é como se fora un antibiótico. Hablando de chuflemón e despois rebenta. Bueno, eso é o que se facía antes aquí. Non, Queredes castañas dos meus castiñeiros, cantádeme un maio sen bruxas, sen demos, un maio sen cegas, usuras nen preito.